Defensa do Común quere agradecer a receptividade amosada para participar nesta palestra a Martín Fernández Prado, presidente da Autoridade Portuaria, José Manuel Laje Tuñas, concelleiro de Economía e Planificación Estratégica, Francisco Jorquera, presidente da Comisión da Fachada Marítima, Ruth Varela, presidenta da Delegación da Coruña do Colexio Oficial de Arquitectos de Galiza, e Benedito Álvarez, membro da Xunta Directiva de Defensa do Común. 4 cousas falaría eu. Primeiro, o cruceiro. Segundo, e non son, o digo por orden inverso a actividade. Segundo, a náutica. Terceiro, queremos que siga habendo mercancía limpa e espacios de oportunidade para novos negocios no porto interior, e así foi un dos 14 acordos estratégicos que as administracións nos puxemos de acordo. E, sobre todo, queremos axudar e apoiar a pesca en todo o que sea posible, porque é un sector que está sufrindo moito por moitos factores, e seguimos sendo o primeiro porto de pesca fresca de España, pero estamos todos os portos de España baixando a pesca por cousas externas. E queremos axudar no tema da pesca todo o que sexa posible. Estes 4 sectores, incluída tamén deixar espacios de oportunidade por si no futuro conseguimos un grobro, un ferry, mercancía limpa, etcétera, etcétera. Todo isto queremos que quede con total operatividade despois desta transformación, e decimos todavía mellor que ahora que hai entidades ou empresas en naves bellas, cousas divididas, sectores que teñen unhas sitios en outro e que non é a mellor operatividade de todo isto. E, por lo tanto, deste porto vemos unha enorme oportunidade de mellorar non só a cidade, sino tamén o porto. E despois de algúns anos, non estos 20, porque hubo acordos no camiño, pero despois dunha última etapa, digamos, un pouco convulsa, 6 administracións, que non é tanto dos colores, sino as administracións, a veces con intereses distintos, fomos quen de poñernos de acordo para intentar facer un proceso de reflexión que vai a levar moitos anos. Estamos empezando unha cousa que non vamos a acabar, seguro, ningún dos que estamos ahora mismo liados no asunto, pero que nos gustaría que levase bons cimientos para que as seguintes generacións, nas próximas décadas, isto se construa con o mellor posible, porque é o mellor espacio da cidade e, permitidme que diga eso, pois eu digo, a mellor e principal actividade da cidade, que é a portuaria. Remato xa. Por tanto, me chaman de toda España, preguntándonos como chegamos a acordos 6 administracións, en un momento, ademais, especialmente convulso da política, da sociedade, tensionada. E aquí, eu creo que con xenerosidade, as 6 administracións e os 2 grupos da oposición, que tamén hai que dicilo, estamos traballando con vontade de chegar a acordos, de facer as cousas o mellor posible, a vontade de acertar, e que entre todos sexamos capaces de construir unha Coruña mellor, con un porto mellor, porque son o mesmo. E en este sentido, pois, as administracións e os grupos da oposición chegamos a uns acordos que eu creo que son unhas boas bases e que vamos a ir modificando ao longo das próximas décadas. Porque nin o resultado do concurso vai a ser definitivo, isto é un proceso de traballo, isto é a experiencia de calquer cidade, cidades que levan 30, 40 anos xa neste proceso, e afortunadamente en Coruña levamos moitos anos xa de reflexión que nos permitiu facer esos acordos. Primeiro, o proxecto Coruña Marítima, que ao final é o proxecto de transformación da fachada marítima, e polo tanto o que estamos a falar é un proceso de renovación e de transformación urbana que faga compatible a actividade portuaria, a actividade clásica do porto, potenciando na medida posible coa propia integración dos terrenos portuarios na cidade, pois se asenta en varios piares. Este proxecto, como ben decía Martín, pois basease primeiro no consenso institucional. Se viña reclamando dende comezo do século que se puseran de acordo as administracións, as organizacións, e que se
chegar a un mínimo denominador común. Isto non quere decir que teñamos todos exactamente a mesma visión, senón que para construir algo que trascende a unha organización política, a unha institución, a unha administración, incluso que trascende a unha década, a 2 ou a 3, fóramos capaces de chegar a uns mínimos que permitira poner bases sólidas de un proxecto que sexa un proxecto verdadeiramente transformador. Tamén con participación social. Cando pensamos en Coruña Marítima, pensamos en que non fose un proceso pechado, é dicir, vamos a discutir, nos ponemos de acordo e finalmente isto é o que hai. Non. Fixemos 5 foros, se non recordo mal, 5 foros cidadás con diferentes temáticas e con incorporación de diferentes profesionais da cidade para ter en conta diferentes visións a hora de definir a primeira parte, que era lanzar o concurso, que se debe denominar concurso internacional, é un concurso para xa dar un paso de firme. Por certo, por non quero que se me esqueza, tendo en conta os antecedentes. Os antecedentes, dentro do meu punto de vista, son todos positivos. Mais alá da disputa política, aquí non nace nada con nós, nin remata nada con nós. Aquí hai un continuo. É dicir, aquí xa houve aportacións, reflexións con gobernos anteriores, que todas son interesantes e todas foron tidas en conta. O mellor unhas máis e outras menos, pero desde logo todas foron tidas en conta. E despois unha cuestión que non é menor, a viabilidade económica do proxecto. É dicir, podemos ter grandes ideas, pero para poder levar adiante esta transformación é necesario tamén traballar na viabilidade económica. Mentiría se dixera que non se ten en conta a coyuntura e que tamén todos os temas que ao redor da autoridade portuaria están aí, de débeda e demais, pois non condicionaron toda a conversación. A conversación está condicionada por todo e non se obvia, non se mira cada outro lado. Todos os acordos plenarios por unanimidade contemplan unha visión sobre isto e unha visión exixente co Estado, claramente exixente, como non pode ser de outro xeito. Falaba dos antecedentes, sin que haxe que regodearse en nada, estamos a falar hoxe da transformación da fachada marítima porque houve unha decisión no seu momento, que uns estarían en contra, outros a favor, pero houve alguén que visualizou un porto exterior que moitos, tamén todo hai que decirlo, pois non albiscaban e lles parecía un erro. A realidade é que hoxe estamos a falar desto e da integración do porto, dos terrenos portuarios na cidade, porque esa realidade, decía o Martín antes, estamos traballando para que a saída de Repsol se produzca nun tempo razonable cumplindo os plazos. Bueno, pois estamos ao final dese camiño e tamén é porque hai unha decisión que se toma no seu momento a comenzo do século. Ese é un antecedente, igual que outro é pois que se fixera tecendo o litoral e houbera aportacións, é dicir, todo suma se somos capaces de ter unha visión integradora. É un proceso que se lanza conxuntamente, pero tendes que permitirme que diga que ata a chegada deste goberno municipal e que a nosa alcaldesa convocara a cumbre de María Pita, pois aquí non chegáramos. E, polo tanto, con toda humildade, digo, nos tomamos isto como un reto de cidade. Ca mesma, digo sempre, non é hoxe a primeira novedade, sempre digo o mismo, espero que non lle perjudique, nos temos unha relación como goberno municipal ca autoridade portuaria, na que sempre hai algunhas discrepancias que procuramos que non trascendan, pero no que o diálogo é fluido e nos destacamos esa forma de traballar. E a mí non me dá empresa, está aquí Martín Fernández Prado, creo que máis alá de que cada un forme parte dunha organización política, creo que temos que ser capaces de poñernos de acordo e de buscar solucións. E digo máis, a ser posible que as solucións as adoptemos en Galicia e non esperemos que as solucións veñen de outro sitio, porque ninguén vai a vir desde Madrid a resolvernos os problemas da Coruña. O penso hoxe, pensei onte, e vou non pensar sempre. Non será políticamente correcto, pero teño claro que é moito mellor poñernos de acordos aquí, ainda que nos leve tempo, que esperar solucións máxicas. Vale. Se chega un acordo ca Xunta, co Estado, decía Martín, con 6 administracións, e tamén se lle dá participación aos grupos políticos municipais, ao punto de que se constituya unha comisión especial da fachada marítima e se propón que o propio presidente desa comisión, sexa Paco Jorquera, que evidentemente non forma parte do goberno municipal e é unha organización que discute con nós todos os días e nos dá moita caña. Ahora, a participación democrática tamén é iso, é dicir, facilitar que todos podamos estar, aínda que sexa con unha posición crítica. Evidentemente, non é a mesma posición que ten o goberno, nin a que ten a DIF, nin a que ten a autoridade portuaria, nin a Xunta. De que estamos a falar? Estamos a falar dunha transformación urbana
que seguramente, desde o noso punto de vista, supón a maior transformación urbana que pode ter a cidade. Eso significa que para nós é fundamental combinar o potenciamento da actividade portuaria, preservar a nosa idiosincrasia, é dicir, cando falamos co sector da pesca, do que estamos a falar non é de que desaparezca nada, sino de que seamos capaces de darlle valor, máis valor do que pode ter. Evidentemente, hai cousas que dependen de nós e outras que teñen que ver co reparto de cuota, ca situación mundial, en calquera caso. Isto non se trata de ninguna operación, digamos, exclusivamente urbanística, como decía algún. Dice, bueno, isto é unha operación económica. Sí, é unha operación económica, sin duda, para potenciar a dinamización económica da cidade e para integrar aproximadamente 1 millón de metros cuadrados na cidade, cando ás veces parece que está de costas a cidade, ou que a cidade está de costas aos terrenos portuarios. E vou rematando. A singularidade da pesca, a nosa historia e a nosa idiosincrasia, por suposto, pero ao mesmo tempo, como afrontamos isto? Bueno, con 14 acordos estratégicos que supoñen, nin máis nin menos, que falar de novos equipamentos e dotacións, é dicir, no ámbito cultural, educativo, sociosanitario, recreativo, cultural, esparcimento, de mellorar a mobilidade, é dicir, estamos formulando propostas que permitan unha mellora da mobilidade. E tamén estamos a falar de propostas que xeren valor engadido, é dicir, 1 millón de metros cuadrados que se mobilizan, como se vai a facer e que é o que se vai a facer aí. Bueno, publicámoslo, está máis que publicado, unha idea de carácter global, pero somos conscientes, remato, por poñer un exemplo, aclaro que non creemos que haxa que copiar de ningún sitio porque a Coruña ten a súa singularidade. Pero escoitar, ver e tomar outros exemplos nunca é malo. Só quero recordar que Bilbao Ría 2000 é unha sociedade que se constitueu en 1993 e estamos no 2025 e ainda non rematou o tramo. Con isto remato dicindo que aquí estamos poñendo a primeira pedra, chegamos á primeira pedra. Un primeiro eslabón. Eu non sei se estará Martín, permítaseme a coña, eu teño claro que non. Isto é un proxecto que vai moito máis alá dunha década ou dun goberno. Ten que ser un proxecto de cidade e para ser un proxecto de cidade se fan procesos de escoita onde todo o mundo poida participar e se busca o maior consenso político e social. Por qué? Porque para que isto teña éxito vai a ser imposible facelo dunha tacada. Haberá que facelo por fases e habrá que ter claro todos os usos que están explicitados que se queren incorporar a esos terrenos. Quedannos moitas fases por diante, dende definir ben todo o ámbito da viabilidade económica que está estudiada pero non explicitada, ata elementos que non son menores. Que tipo de integración queremos? Bueno, nós definimos unha integración donde ese 1 millón de metros cuadrados se sacidade plenamente, é dicir, que non se algo que se apague a luz ás 7 da tarde e desaparezca. E, por lo tanto, significa darlle usos de todo tipo, incluído a construción de vivenda. Digo porque moitas veces se omiten as cousas por non... Digo, se alguén o vai a preguntar, non creemos que a solución da vivenda pase polo porto, nin que os convenios do 2004 teñan vixencia, tamén quero dicir. Eu creo que están ampliamente superados. Agora ben, non descartamos que en 1 millón de metros cuadrados, aparte de que poida haber sector terciario, pode haber equipamentos, pode haber usos dotacionais diferentes, se manteña a actividade portuaria, náutica, etc., e pesqueira, pode haber tamén unha actividade, digamos, que leve consigo que haxa vida, vale? Bueno, sei que ao mellor non é o que se espera que se diga, pero a mí gusta decir o mismo en todos os sitios, porque creo que máis da incidencia ou da discrepancia está a credibilidade. Nos defendemos que haxa vivenda, pero non creemos que a solución á vivenda teña que ver co porto, ou dito de outra maneira, non é o elemento nin principal, nin dos máis relevantes en todo o que temos por facer. E dito isto, creo que se deberá facer por fases, e en calquera caso non hai nada que sea inamovible. Bueno, pois agora ten a palabra Paco Jorquera, que é o presidente da Comisión da Fachada Marítima. En primeiro lugar, quero comezar como comezaron os meus compañeros, dando os parabéns á Defensa del Común por esta iniciativa, agradecéndoos a todos e a todas a vosa presencia. Dado
dado que fun convidado a participar nesta mesa redonda en calidad de presidente da Comisión Especial da Fachada Marítima do Concello da Coruña, permitídeme que comece facendo unha aclaración, porque creo que a este respecto hai algunha confusión. Esta comisión non ten capacidade decisoria ninguna, é unha comisión informativa do Concello da Coruña. A súa función é ser unha canle de participación para axudar ao Concello como institución a conformar as súas opinións, pero non ten capacidade decisoria. En ese sentido, boa parte do traballo da comisión concentrouse nestes meses en organizar un ciclo de comparecencias para escoitar expertos, para escoitar unha representación moi variada do tecido social da nosa cidade, de entidades académicas, de colexios profesionais, de entidades veciñais, de colectivos ecologistas, de entidades que representan a sectores económicos vencellados a actividade portuaria, entidades cívicas, para que nos aportaran a súa visión. Ben, quero decir que as aportacións que fixeron creo que foron moi ricas, moi variadas, e contribuíron a axudar a conformar esa opinión. Eu vou intentar resumir o que considero as conclusións máis importantes, co dificultoso que ten iso, e inda que algúns me acusedes de barrer para casa, creo que moitas das aportacións que se fixeron ademais son coincidentes co que son as propostas e as preocupacións da forza política que pertence, porque por moito que sexa o presidente da Comisión Especial da Fachada Marítima, a ninguén se lle oculta que son o portavoz do Grupo Municipal do BNG no Concello da Coruña. Nese sentido, creo que se constatou unha enorme coincidencia en que o denominado proxecto Coruña Marítima é un proxecto de cidade a longo prazo que trascende claramente do horizonte dun mandato, e por iso é necesario o diálogo e a procura do consenso, non só entre as administracións, non só entre as forzas políticas. É fundamental o consenso social, daí a importancia da participación social en todo o proceso. Creo que se apuntou por parte de moitos comparecentes, e aquí tamén se dixo desde a mesa, de que un proceso que debe acometerse por fases, comezando por aquelas fases que susciten máis consenso, aínda que, lóxicamente, pola propia concurrencia do proxecto, é moi importante ter en conta cal debe de ser o deseño final, por moito que ese deseño final sexa susceptível de modulacións, de cambios, de rectificacións, e en relación con isto, ter en conta tamén o investimento global que hai que acometer e as fontes de financiamento. Ben, apuntouse por parte de moitos comparecentes, e teño que dicir que coincido total e absolutamente, en que hai que aprender de outros modelos, pero sen que ir na imitación. Como dixo un comparecente, e isto vou citarlo textualmente, hai que evitar o corte e pega e a urbanización. Isto é, a banalización do urbanismo e a perda de identidade. Nese sentido, é imprescindível aproveitar e poñer en valor o coñecemento existente na Coruña e na Galiza, e nos criterios de intervención debe primar o cuidado da paisaxe urbana, tendo en conta o impacto que ten a paisaxe na calidade de vida, e por iso tamén a importancia da conservación e posta en valor do patrimonio cultural e natural. Ben, e dito isto, enumerando líneas xerais que creo que cabe concluir das aportacións das distintas persoas comparecentes, moitos insistiron na necesidade, e esta preocupación a comparte totalmente o BNG, de preservar e potenciar as actividades productivas, tendo en conta non só as necesidades presentes, sino tamén as necesidades futuras do Porto da Coruña, e, polo tanto, contemplar as actividades comerciais, logísticas e de suministración vencelladas á actividade portuaria e as previsións futuras. E, ademais, moitos comparecentes insistiron tamén na importancia de resolver o problema da débeda do Porto, da débeda contraída pola Autoridade Portuaria da Coruña para o financiamento da construción do Porto Exterior, en particular a débeda contraída con puertos del Estado. Por razóns múltiples, polo seu impacto nas taxas portuarias e nos investimentos que ten que acometer o Porto, e disto sabe moito máis Martín Fernández Prado Camín, pero tamén en relación co tema que estamos falando, para evitar que o pago da débeda do Porto da Coruña condicione decisións sobre o futuro dos terrenos portuarios.
Ben, creo que a maioría dos comparecentes apuntaron a necesidade de que a reordenación dos terreos portuarios debe servir para conseguir unha multiplicidade de usos ben ordenados. En ese sentido, algo no que existiron moitos comparecentes, e vou volver a reiterar esta idea de que unha premisa de partida fundamental é ter en conta que o porto ten que seguir sendo porto. Moitas veces no debate social sobre esta cuestión é algo que parece que se ignora, cando non toda a actividade portuaria é trasladable ao porto exterior. Creo que é importante ter presente que o porto exterior foi no seu momento concebido como un porto refuxo, con moi poucas líneas de atraque, e boa parte do chan do porto exterior xa está ocupado ou comprometido, se non é así que Martín Fernández Prado me corrixa. Por lo tanto, é indispensable protexer e potenciar a actividade portuaria. O Porto da Coruña ten que seguir sendo un motor económico da nosa cidade e, por lo tanto, a preservación e potenciación da infraestructura productiva debe de ir acompañada por unha aposta polo desenvolvemento da denominada economía azul, en definitiva, incentivar a existencia de espacios de investigación, de desenvolvemento e investigación que aporten coñecemento a todas as actividades económicas relacionadas co mar. Debe de atender tamén a importancia da pesca, non só a importancia económica, pois a pesca forma parte da historia e mesmo é un elemento de identidade na nosa cidade, e é imprescindible que se preserven e poñan en valor os edificios, espazos e elementos de valor patrimonial. Mais alá desta premisa básica de partida, desde o meu punto de vista e desde o punto de vista de moitos dos comparecentes na comisión, nos terreos que fiquen liberados da actividade portuaria, a Coruña ten unha grande oportunidade para suplir déficits e necesidades non só da cidade, sino da súa comarca. Por exemplo, para atender as necesidades de mobilidade a escala urbana e metropolitana, no ámbito destes terreos que fiquen liberados da actividade portuaria, podense crear aparcamentos disuasorios que liberen da ocupación por parte do coche do espacio urbano da cidade consolidada. É imprescindible aproveitar a infraestructura ferroviaria existente para que se implanten no futuro servizos ferroviarios de proximidade que cheguen ao corazón da cidade. É importante a conexión desas formas de transporte con outras formas de transporte público, como o bus urbano e o bus metropolitano, e a recuperación do transporte marítimo. En definitiva, debe de ser acorde con un diseño de políticas de mobilidade incluso a escala comarcal, a escala metropolitana. E se me permitides unha brincadeira, neste caso facendo un pequeno paréntese, dado que algúns das persoas que me precederon na intervención barreron un pouquiño para a súa forza política na exposición que fixeron, nese sentido o BNG se congratula que posicións que defendeu o BNG desde hai moitos anos total e absolutamente en solitario, até o punto de moitas veces parecer que falábamos chino, hoxe en día parece que as asume absolutamente todo o mundo. Hoxe en día, afortunadamente, sobre estas premisas en materia de mobilidade parece que hai un consenso político e social cada vez máis grande na Coruña. Ben, existe a oportunidade tamén de aproveitar esta intervención para suplir a baixa ratio en zonas verdes por habitante que ten a nosa cidade, creando infraestructuras verdes. En ese sentido, quero dicir que no eido medioambiental fixeronse aportacións moi interesantes. O porto, por exemplo, debe de ser unha barreira de contención ante a elevación do nivel do mar provocada polo cambio climático, prevendo zonas de posible asolamento controlado. Mesmo houve propostas de renaturalizar ámbitos do borde litoral ou da desembocadura do río Monelos. Houve tamén propostas moi interesantes de recuperar elementos do patrimonio arquitectónico prácticamente perdidos, por exemplo, integrando no conxunto o Castelo de San Diego, descubrindo os seus cementos ou mesmo procedendo a súa reconstrución. Propúxose, a hora de dotar a cidade de novos equipamentos, preservar os tinglados portuarios e industriais dándole novos usos, co xeito de manter a identidade portuaria característica de todo este ámbito. Con respecto a novos equipamentos, quero facer outra paréntese sin estenderme xa moito, xa vou concluindo, en este sentido, falando dos criterios do noso grupo. Para o BNG, que
fundamental é que os novos equipamentos realmente sirvan para suplir carencias e deficiencias existentes, non apostando por duplicidades cando estamos nunha cidade donde hai equipamentos públicos moi importantes e que non están suficientemente ben atendidos. Por exemplo, estamos no Fórum e o Fórum padece uns problemas de filtracións de pingueiras continuos que fan que un equipamento tan extraordinario como este pois non lle podamos sacar todo o partido que lle deberíamos sacar como cidade. E xa quero rematar para non eludir as grandes cuestións referíndome á vivenda. Polo que atixe a vivenda, moi poucos comparecentes se centraron nese aspecto. Eu creo que estou reflexando a realidade. De feito, houve comparecentes que manifestaron a súa oposición ou mesmo dixeron que de haber vivenda canto menos mellor, porque o seu suizo a prioridade debe de ser acabar de tecer o que eles denominaban a cidade consolidada. E en calquer caso apuntaron que de haber vivenda hai que evitar o acepto illa, evitar en definitiva que se crease un ámbito desconectado do resto da cidade e a construción de guetos para ricos. En ese sentido, quero dicir, e xa concluo, perdón se me estou estendendo máis da conta, que para o BNG a construción de vivenda tampouco é unha prioridade. Entendemos que para iso existen novos desenvolvementos urbanos previstos e o prioritario completar o tecido urbano consolidado, apostando por un modelo de cidade compacta, mas en calquera caso, de haber vivenda, cales son as premisas que entendemos básicas. Asegurar o mantemento da titularidade pública dos espazos, combinar usos residenciais con outros usos, evitar ese efecto illa do que falaban algúns comparecentes, evitar densidades excesivas e evitar, como falaban algúns comparecentes, a creación dun gueto, se me permitides esta expresión coloquial, para ricos, asegurando unha alta porcentaxe de vivenda de promoción ou protección pública e a combinación de distintas formas residenciais. Por exemplo, vivenda en alugueiro para estudiantes universitarios, residencias para persoas investigadoras, etc. Bueno, estou facendo un resumo do que foron as principais aportacións que houve por parte dos comparecentes na comisión e tamén do que é o que é a visión do BNG, porque é difícil facer esa separación. Non son simplemente secretario de actas da Comisión Especial da Fachada Marítima, e se me estendín algo demais na exposición, pido vos disculpas. Bueno, pois agora ten o turno de palabra Ruth Varela, que é presidenta da Delegación da Coruña do Colexio Oficial de Arquitectos da Galicia. Bueno, boas tardes. Moitas grazas polo convite á Defensa do Común. Grazas, Emilio, pola amable chamada, polas amables palabras. Bueno, eu despois de escoitar aquí a música, vou falar do texto, non? Que quizáis non coincide moito coa música, e por iso vou comenzar pois cunha chamada doble a reflexión e a prudencia, non tanto na palabra, que na palabra, pois evidentemente estamos escoitando un vals, pero si vou pedir reflexión e prudencia con respecto aos feitos e ao que se deriva da lectura das bases, é dicir, ao que realmente se está pedindo aos técnicos que fagan para este proxecto Coruña Marítima. Prudencia en todo o relativo ao noso porto, porque non podemos esquecer que a Coruña é unha cidade de porto, con todo o que isto significa, e que se cambia e se reducen os usos portuarios e se reduce o peso da economía productiva, que é o que se ve neste documento, fronte ao que sería a economía especulativa, si se reduce tamén, si se opta por converter o porto por unha especie de PACs invertibles con destino aos fondos de inversión oportunistas globais, que é o que está no fondo desta transformación urbanística que propón o concurso, si se opta por esquecer as necesidades reais do porto da cidade, introducindo presión urbanística e fórmulas privatizadoras, en lugar de atender a problemática na que se atopa a cidade, en lugar de desenvolver un proxecto de carácter público e de carácter viable, que viable e invertible, pois solver e soplar é moi difícil ao mesmo tempo, pois teremos evidentemente como consecuencia menos porto, menos oportunidades de desenvolvemento local e menos posibilidades de futuro para esta cidade da Coruña. A Coruña é unha cidade que se atopa nestes momentos un escenario moi delicado. Moi delicado porque ten que enfrontarse a retos cruciais derivados do quecemento global e da crise ecolóxica,
importantes riscos de inundacións derivados do que sería, pois, os eventos climáticos extremos. Vimos o ano pasado as inundacións en Novo a Santos, Ramón y Cajal, temos San Diego en primeira línea de inundación, con un alto risco de inundación, inundacións, chuvias torrenciais, eventos climáticos extremos, temos retos derivados da rotura das cadeas de suministros globais, temos retos pois, derivados do proceso de retroceso político da globalización que ponga empresas globais bandeira da cidade que todos coñecemos pois nunha situación pois de debilidade porque vai inevitablemente afectar. Temos retos derivados da tensión nos mercados alimentarios con sistemas locais ademais moi debilitados, o cal nos sitúa pois un risco de suficiencia alimentaria. Se estamos vendo como todo isto afecta ao prezo, ao encarecemento do prezo dos alimentos. Temos consecuencias da tensión arancelaria que deixa ver tamén os riscos de ter tomado esa decisión de deslocalización productiva. E temos tamén pois unha emerxencia habitacional que, como sabedes, levou a declaración de zona de mercado residencial tensionado para toda a cidade. Tensión que ten moito que ver coa burbulla de prezos que está provocada pola excesiva financiarización de vivenda, e esa excesiva financiarización da vivenda ten moito que ver co exceso de liquidez dos fondos de inversión especulativos globais, que nestes momentos están invertindo o 60% dos fondos globais en inmobiliario, non? Estes fondos inversores especulativos globais xa entraron na cidade con máis claridade a partir do ano 2019, xa chegaron as xuvias, como estamos vendo, e evidentemente teñen no seu radar o porto da cidade que é a xoia da corona. Bueno, neste escenario tan delicado, as decisións sobre o porto preocupan aínda máis porque condicionan as posibilidades de futuro da cidade, condicionan as respostas que se poidan dar neste escenario tan delicado no que o porto pois non deixa de ser unha infraestructura esencial, unha infraestructura crítica para garantir a resiliencia da cidade, non? E fronte a esta función tan necesaria de garantir a resiliencia da cidade, nos fenómenos que contábamos antes, neses procesos de servir como de salvavidas para a cidade, pois o que se está propoñendo nestas bases é implementar sobre o porto pois procesos de branding urbano para transformar o espazo productivo nun espazo de consumo turistificado e xentrificado co deterioro e o sufrimento social que todos estes procesos conlevan e co impacto medioambiental que estes procesos producen, non? E tamén coa capacidade que teñen estes procesos centrados nesa tríada de eventos, turismo, terciarización, inmobiliario, pois de acelerar o incremento de prezos inmobiliarios unha vez máis, non? Sobre ese incremento que xa vimos notando nos últimos tempos, non? Convertimos ao final nun mecanismo de expulsión de cidadáns, de empresas e de actividades económicas, non? Todo isto, pois, evidentemente, levanos a reflexionar sobre a sostibilidade do modelo de cidade que se estaba plantexando, un modelo de cidade volcado no turismo e no sector terciario, en detrimento, evidentemente, de outros sectores productivos como o da pesca, algo que está perfectamente reflexado nas bases do concurso. Cando, en realidade, o sector pesqueiro é moito máis relevante para a cidade, para a economía local, e habería que falar, evidentemente, de reforzala, pero de reforzala en serio, non? Así que pensamos que a atención ao porto é esencial, a atención aos usos productivos, e por iso pedimos reflexión, calma, prudencia e responsabilidade a todos os actores, nas palabras e nos feitos. Con respecto ás bases do concurso Coruña Marítima, xa dende decembro de 2024, nosa comparecencia na Comisión Especial da Fachada Marítima, presidida polo señor Jorquera, insistimos en 4 cuestións. Ninguna das cuestións nas que insistimos en todo este tempo se nos fixo, non se recolleu absolutamente ninguna das nosas digamos que suxerencias, nin das cuestións que valoramos como importantes, e esas 4 cuestións estaban referidas aos consensos previos, á calidade e ao contido do documento, á calidade do proceso en sí, non? E ao tipo de procedimento escollido para levar a cabo este concurso. Bueno, en primeiro lugar, quero destacar a importancia dos consensos previos, antes se falaba aquí un pouco diso, e dunha participación pública, pero unha participación pública que non se viu, non? Unha participación pública realizada evidentemente con garantías, non? Consensos que teñen que estar recollidas nestas bases. Os consensos dos que se falaba non están recollidos nas bases, así que a efectos non existen esos consensos. As bases non poden obviar, como así o fan os acordos previos coa cidadanía, en cuestións tan repetidas como a titularidade pública e a xestión pública, a condonación da débeda ou que o porto siga sendo porto. Podemos decir eso, pero hai que recollerlo nas bases.
Usos, non poden obviar tampouco, evidentemente, os usos que lle dan sentido, significado e futuro ao noso porto. Usos portuarios ligados á economía productiva que non poden ser marxinados ou desprazados por usos ligados a desenvolvementos inmobiliarios que, ademais, a Lei de Portos non permite en ningún caso, ou, por exemplo, a usos hoteleiros que tampouco son permitidos. Lembrar aquí que facer vivenda no porto implica vender parte do porto, pasar por un proceso de desafectación, privatización e venta dos terreos do porto. E, por tanto, a decisión sobre os usos é absolutamente esencial e ten que ser consensuada e estar clarificada nesas bases e nas mesas de debate, hai que decirlo claramente, a cidadanía, algo que non acontece. Outra das cuestións relativas ás bases nas que levamos insistindo é a importancia da calidade desas bases, ao final é a guía, non? Na que os técnicos se teñen que acoller, a importancia do contido desas bases, da coherencia interna das bases, de que ese proceso sea realmente participado e neste senso, pois resaltar que o documento de bases non é un documento evidentemente que sirva para a participación directa da cidadanía, non se lle pode mandar o documento, igual que non se manda un BOE a 800 institucións, non se manda un documento como este ás institucións porque hai que facer materiais específicos onde se explique claramente dunha forma moito máis pedagóxica o que cales son as preguntas, cales son as respostas, cales son as posibilidades para que a xente realmente de maneira informada e adaptada poida entender o que está pasando, non? Con respecto á calidade das bases, pois hai varias cuestións tamén que vimos demandando, pois a necesidade dun conxunto documental completo, faltan documentos esenciais, bueno, faltaría, por exemplo, pois unha cartografía oficial del risco de inundación que non temos, faltaría pois ter o plan estratégico do que sería a autoridade portuaria actualizado, que non está actualizado, un plan que, pois que ao final nos dá unha análise diagnóstico da situación actual do porto, define as líneas e os obxectivos estratégicos, criterios de acción, o plan de acción. Bueno, outra cuestión que reclamamos pois é un prazo máis axeitado para este tipo de traballos, non? Un concurso desta natureza, unha maior claridade nos obxectivos, nas prioridades, a eliminación de vaguedades, obxectivos contrapostos e en cuestións tan importantes como a mobilidade ou a sostenibilidade tanto ambiental como do modelo de cidade, non? E aquí temos que lembrar que para que un proxecto deste tipo sea sostible, os usos que contempla ese proxecto teñen que ser sostibles, non? Algo que tampouco acontece, non é algo que a sostenibilidade non é un elemento que se engade como a sala posteriori, non? Sino que ten que ser un elemento evidentemente estructural do proxecto. E outra cuestión a destacar tamén é a ausencia de cuantificación das superficies necesarias para o desenvolvemento das actividades do porto, incluídas o que serían as zonas de reserva, pero tamén a ausencia de cuantificacións económicas. É dicir, aparte, a pesar de que as bases inciden, eso sí, moito na xeración de beneficio económico para a autoridade portuaria. Ninguna destas peticións nosas foi atendida de ninguna maneira no que sería o documento definitivo das bases. Bueno, como presidenta da delegación, dunha delegación coruñesa de arquitectos de máis de 1000 colexiados, teño que resaltar especialmente que levamos dende decembro, antes xa de coñecer ningún documento de bases, solicitando uns criterios de acceso equilibrados para participar no concurso para esta redacción do proxecto Coruña Marítima. E ao contrario, o órgano de contratación optou pola forma máis restringida das restringidas, estableceu unhas exigencias absolutamente desproporcionadas, como ter feito dotacións de dúas dotacións de máis de 100 millóns de euros máis IBE, que, bueno, seguramente en Galicia ninguén fixo eso na historia de Galicia, e cláusulas absolutamente injustificadas que teñen moito máis que ver con primar o músculo financiero de determinados, bueno, pues estudios internacionais e demais, ou consultis, en lugar do coñecemento local, que é o coñecemento máis valioso sobre o porto e a cidade, evidentemente, non? Cando o obvio nunha actuación, remato enseguida, tan delicada sería que o coñecemento sobre o porto e sobre a cidade, evidentemente, fose considerado como un valor en si mesmo e a ter en conta como tal, de forma relevante e como requisito específico de solvencia. Ben, acabamos de coñecer a resolución do Tribunal Administrativo Central de Recursos Contractuais que ven de confirmar que esas cláusulas das bases do concurso do proxecto Coruña Marítima incumplen a Lei de Contratos do Sector Público, confirmando o carácter desproporcionadamente restrictivo, non obxectivo e injustificado desas exigencias incluídas nos pregos de licitación da Autoridade Portuaria da Coruña. Ten que ser un tribunal central de Madrid, non? O que lle diga a Autoridade Portuaria, despois de nos levar pedindo todos estes meses, e aos seus socios que está impoñendo unhas condicións injustificadas, desproporcionadas e non obxectivas, non?
e poñendo restriccións indebidas á libre concurrencia, que neste caso a que máis perxudican non só os profesionais da cidade, senón evidentemente a cidade e o seu porto. Na miña estima, e xa remato, insisto nunha chamada á reflexión, penso que se abre agora a oportunidade de reconducir este concurso, de corrixir o contido e o alcance destas bases para melloralas notablemente, tanto nos seus objetivos como no que sería a forma de participación. Volvemos aquí a solicitar unha fórmula de participación de procedimento aberto, moito máis transparente e máis acaído para este tipo de procesos, e ademais moito máis fácil de argallar aí o que comentaba a LAG nestes momentos, que realmente sexa aberto no sentido transparente, e sobre todo solicitamos reorientar o concurso para incardinalo coas necesidades reais da cidadanía, da cidade e do seu porto. Moitas grazas. Pois agora ten o turno Benedito Álvarez, membro da Xunta Directiva de Defensa do Común. Bueno, boas tardes a todas e a todos. Vamos a ver, no tema do Porto e no tema do futuro do Porto, o que é importante non perder memoria, para non repetir erros. E digo isto porque, como sabemos, no ano 2004 deseñouse un futuro para o Porto interior onde estaba presidido basicamente pola enaxenación, pola venta, desafectación dos terrenos, e con os beneficios obtidos desa venta pagar a débeda contraída pola construcción do Porto exterior. Ese, en pequenas palabras, era o resumo do escenario de 2004. Que iso incorporouse despois ao Peixón 2013 e, sorprendentemente, e contrariamente ao que se di habitualmente, ese escenario segue sendo o que actualmente está en vigor. Non é que o diga eu, é que o din as propias bases estas que comentamos agora. O sea, non podemos dicir ahora non, que iso non está en vigor, claro, pero o problema é o texto. E o texto das bases di que, evidentemente, electos totalmente como obxectivos do futuro marco a desarrollar, digamos, por ese documento do Master Plan, di que o objetivo é garantizar a competitividade e sostenibilidade financiera da autoridade portuaria. E di, atender los compromisos e acuerdos de los convenios suscritos en vigor. Oye, isto non estou entendendo, isto acabase de asinar, hai menos, evidentemente, dun ano que se asinou no mes de maio por parte desas administracións. Ben, quero dicir que, con todo isto, que durante unha etapa recente, estou me referindo en concreto ao período 2015-2019, durante a etapa do mandato da María Atlántica, acadouse, creo que un objetivo xeralmente compartido, non solamente por parte das institucións, sino tamén por parte das forzas políticas, forzas sociais, cidadanía en xeral, que era, digamos, asumir unha triple demanda, unha triple reivindicación. A primeira era que o Porto tiña que ser seguindo o Porto porque era un Porto que tiña vida. A diferencia de outras iniciativas que se fixeron en outras cidades que evidentemente ali non había actividade portuaria. E, por tanto, se fixeron procesos de transformación sobre terrenos que estaban baldíos da actividade portuaria. Aquí non. Aquí nós paseamos polo Porto e vemos un Porto vivo, aínda hoxe. Quitando a batería que algos hotel, o resto dos peiraos teñen actividade diaria, vense barcos, vense actividade e dinamismo, non solamente nos sectores pesqueros, nos sectores mercantiles. Por tanto, estamos falando de realidades distintas. A segunda demanda que había era a titularidade e xestión públicas. Titularidade e xestión públicas. O Porto é público e debe seguir sendo público. Non só polo obxectivo estratégico de que siga sendo titularidade e xestión públicas e, por tanto, control por parte da administración e dos poderes públicos, sino polo orixe do Porto. E creo que nesto calquera persona pode comprobar facilmente. Pode coller o voo americano do 56 e mira a situación hoxe no SICPAC. E verá, coño, aquí, donde había mar, agora hai porto. Porque a maioría, unha parte moi importante dos peiraos, son recheos. Era mar. Pode haber algo máis público que o mar? E que deba seguir sendo público? Pois esa é unha das cuestións que había ese consenso. E a terceira plantexamento e a terceira demanda que se acadou nese período era a exigencia de condonación da débeda do Porto. Claro, todo
fala da débeda. Todo o mundo fala da débeda. Pero os que primeiro falan da débeda son o documento que agora está encima da mesa, donde se fala claramente que un dos obxectivos futuros da ordenación ten que ser seguir pagando a débeda, o mesmo que se dicía en 2004. O mesmo que se dicía en 2004. Claro, canta débeda de Leopoldo. Bueno, aquí está Martín Fernández Prado, que me corrixa se me equivoco. Actualmente, actualmente xa calculo os datos para final deste ano, 31 de 12 de 2025, o Porto vai deber de deuda, digamos, de préstamos, 254 millóns de euros. Para ser exactos, 950.000 euros. Dos cales, 83.155.000 son de préstamos de Banco Europeo de Investimentos e 170 millóns, para redondealos, como 8, o préstamo de Portos do Estado. Por tanto, esa é a débeda, digamos, contraída pola construción do Porto Exterior. E nós, direitos, por que demandamos esa condenación? Home, porque, entre outras cousas, se fixo noutras zonas. Se fixo en Valencia. Pero que a diferencia de que en Valencia foron 430 millóns de condenación. 430. E, ademais, foi ni siquiera para a construción dun porto de interés estratégico do Estado como Porto Exterior, sino simplemente para deudas de construción da Copa América de vela e de outros tinglados de Valencia. Claro, diredes, bueno, é que é difícil condonar. Sí, bueno, é difícil, claro, fixose nunha lei. Nunha lei de orzamentos, meteuse un parrafiño, unha disposición nacional que era condonada a deuda da autoridade portuaria, non só nominal, sino os intereses, que non pagara un euro de intereses, sino tamén o custo do aval, total 470 euros. E o argumento fundamental que se decía naquel período é que debemos seguir reivindicando é porque o pago da débeda vai sobrecondicionar ou sobredeterminar a ordenación de un conxunto de terrenos que en gran parte eran mar, que son públicos e que, na nosa opinión, por menos de Defensa Común, deben seguir sendo públicos. Pero, ademais, non solamente a naturaleza pública, xurídica, sino tamén os usos teñen que ter unha continuidade portuaria. Aquí falouse de usos de zonas verdes, de equipamentos, de mobilidade metropolitana, ferroviaria, de integración porto-cidade, de servir de contención para o tema de barreiras para evitar as inundacións, unha serie de usos. Todos eses que se dixeron aquí nesta mesa, todos poden ter encaixe no dominio público portuario. Non hai que desafectar, nin enaxenar, nin privatizar ningún deses usos. Todos teñen encaixe dentro do dominio público portuario. Os únicos que non teñen encaixe son dous usos, que son vivenda e hoteles. Para eses non, porque evidentemente a lei de portos di que eses usos obrigan necesariamente a desafectar, e desafectar, para que nos entendamos, desafectar quer decir mutar ou cambiar a naturaleza xurídica dos terrenos de públicos a patrimoniais, e patrimoniais, por tanto, susceptibles de enaxenación, de venta, etc. Ben, pois eses consensos, eses tres grandes liñas estratégicas acadadas durante ese período eran as que podrían garantizar os consensos tamén necesarios para forzar, digamos, o Estado, ou tratar de forzar o Estado a esa futura condonación da débeda, ou, no seu caso, subsidiariamente, pois a súa renegociación en mellores condicións. Pero en ningún caso, nós entendemos que en ningún caso a débeda debe sobrecondicionar o que é o futuro da ordenación. Antes dicías a xoia da corona da cidade. Non, é que non é que seña a xoia, é que é a parte estratégica da cidade. Non solamente superficie, senón tamén en vocación, en impacto territorial, urbanístico e de ordenación. Ben, despois, claro, tamén se comentou, e tamén é outro dos temas que tamén reiteradamente se comenta, o tema do traslado, digamos, ao Porto Exterior. Efectivamente, o Porto Exterior podese facer mellor, podese facer peor, está aí. Nós apoiamos, nós, Defensa Común, non cuestionamos a realidade nin o futuro do Porto Exterior. Canto mellor actividade teña, mellor para o Porto. Mellor para o Porto, mellor para a cidade. Outra cuestión son as cuestións da ordenación e de que aínda siga sin ordenación urbanística o Porto Exterior. Pero esas son outras cuestións. Nós alegrámonos e, desde logo, apoiamos e apoiaremos toda a potenciación do Porto Exterior. Eso está claro e non emite ninguna discusión. Outra cuestión é que, evidentemente, da débeda que comentamos antes, deses 200 millóns que se pediron ao Porto do Estado no ano 2011, parte desa débeda é para pagar a Repsol o traslado ao Porto Exterior, do cal ninguén sabe canto se lle abonou a Repsol
ou canto se lle vai abonar, ou canto se lle ten abonado polo traslado ao porto exterior. Hai un convenio de 2013, pero non sabemos, non se sabe. O que sí se sabe é que parte deses 200 millóns é para pagar esa débeda. E parte dese diñeiro túvose durante moitos anos aí depositado en depósitos a plazo, pagando a cambio un interés a portos do Estado. Porque claro, cando se fala da débeda, hai tamén que falar do gran beneficiario da débeda. E o gran beneficiario chamase Portos do Estado. Sabedes cantos millóns de intereses leva cobrado Portos do Estado pola nosa débeda do porto da construción do Porto Exterior hasta o ano 2024, vencido 2024, 49 millóns de euros en intereses. En intereses. Tiene que haber relación desglosada por anos. 49 millóns. Entón, evidentemente, claro que Portos do Estado non quere condonar a débeda, malla leva, é unha fonte de financiamento enorme para propios recursos de Portos do Estado. Evidentemente, cal é a perspectiva que desde Defensa do Común? Bueno, nós, cando se iniciou o proceso de participación no mes de marzo e abril, con os foros cidadáns, aos cales nós participamos, fomos a todos, intervimos e aportamos as nosas suxerencias, nós presentamos un documento, digamos, creemos ou entendemos que é bastante completo, respaldado por 43 asociacións, o sea, en total 44 asociacións cidadáns, partidos culturais, partidos políticos, sindicatos, organizacións sindicais, que presentamos para corrixir esas bases. É certo que algunhas observacións foron recollidas e se incorporaba o documento, basicamente eran as observacións de algúns erros, de algunhas omisións, pero basicamente, digamos, o modelo, digamos, as bases definitivamente aprobadas no mes de maio, que son as que serviron para ese concurso, agora que hai que reiniciar, realmente o modelo non cambiou. Non cambiou. Por iso decimos que o escenario de futuro é o regreso ao 2004. Claro, dirase, non, é que estamos no 2025, isto é para largo plazo, vamos a fazer por fases e todo eso, vale, moi ben. Pero se ora chegamos a un documento que poña negro sobre blanco que aquí se vai privatizar, se vai elexar, se vai transformar, se vai localizar vivendas, se vai tal, iso diredes, bueno, iso vai ser o mellor para 25 anos. Si, tamén no 2004 era para moitos anos, e a pesada lousa que significaron os convenios do 2004 para a actividade portuaria foi enorme. Foi enorme. Como sendo operadores portuarios, catira de vos, operador portuario vai invertir no porto ou vai, digamos, realizar investimento futuro no porto si sabe que o futuro de parte, unha parte importante da superficie portuaria non vai ser os portuarios, non que vai ser hoteles, ou que vai ser vivendas, ou que vai ser outro tipo de equipamentos. E dices, bueno, a mellor tardar moitos anos, sí, pero o que está é o que condiciona e é un instrumento de ordenación que, evidentemente, como todo plan, ten vixencia indefinida. Xa o diga así, a lei, os planos de urbanismo ten vixencia indefinida, mentre non se cambien, evidentemente, pero ten vixencia indefinida. Entón, o que agora se acorde, é relevante con independencia de se os vai ser por fases, se vai ser unha fase de 5 anos, 10, 20 ou 30 anos. Nos próximos anos, nos próximos meses, a Coruña xogase o futuro da ordenación do porto. Xogámonos o futuro da ordenación do porto. Ainda que despois todo é reversible, efectivamente, pero estámonos xogando o futuro da ordenación do porto. E remato. Nós entendemos tamén, desde Defensa do Común, que a participación, a real participación cidadá, é darlle canles de opinión e de participación real a todo o conxunto da cidadanía, institucións, partidos, organizacións cívicas e cidadanía do común. Nós, este é o terceiro acto que organizamos de Defensa do Común. Home, votamos de menos que outras organizacións ou outras entidades non teñan feito actos deste tipo. Cantos máis se fagan, mellor, porque nós entendemos que cando a cidadanía participa e coñece e comprende e se implica nun proceso, tanto mellor para o futuro dese proceso. E moito máis, como este caso, cando se estamos xogando o futuro da cidade dunha parte moi importante, dunha parte moi relevante, como é o Porto Interior. Bueno, pois, agora é o turno vosso, empeza o turno de palabra. Preguntas? Hola, que tal? Son Xiao Varela. Bueno, eu quería, porque non sei, bueno, agradecer, por suposto, este foro, que a verdade que é un privilexio, pois, ter a
a todos os representantes que temos presentes falando sobre o asunto. Pero sí tamén quería engadir ou facer unha puntualización, sobre todo escoitando as intervencións da parte dereita da mesa, que é verdade que chama atención, non? Que parece que falan de dous mundos distintos, non? A dereita e a esquerda da mesa, pero si quería engadir ao que escoitei o valor e exaltar o valor da movilización cidadana durante todos estes anos, especialmente na época da que mencionaba Benedito, non? E sobre todo porque eu creo que esa movilización cidadana está latente, está aí e está esperando a ver cal é o resultado dos pasos que se van a dar. E nese sentido tamén decía José Manuel que non estou tan de acordo con que o consenso de certa parte da sociedade ou das administracións, de certas administracións, sexa un fin en si mesmo. Eu creo que non é bo en si mesmo, o importante é cal é o resultado dese consenso. Entón, eu creo que tamén é perigoso reescribir a historia e obviar cuestións que teñen pasado, sobre todo porque podemos cometer erros que xa se teñen cometido, e se agora mesmo hai ese entente do que falades, e tamén porque houve unha ruptura nun período determinado, entre 2015 e 2019, con unha trayectoria que había e con uns plans que había para o Porto que chegaron a estar moi avanzados. Non podemos esquecer que a Solana chegou a aprobarse a súa venda no Consello da Autoridade Portuaria, a aprobarse. Eso se revertiu gracias á movilización cidadana e a activación da cidadanía crítica, pero ese era o primeiro paso que abría a porta a privatización dos terreos portuarios. Entón, eu creo que é importante que, sobre todo vos, representantes políticos, non obviedes nin deixedes eso de lado, porque senón o que pode pasar é que se repitan esos erros e, dende logo, eu creo que a cidadanía da Coruña demostrou claramente que non está disposto a soportarlos. Mira, eu quería... Aquí. Sí. Bueno, boa tarde. Eu son membro do Defensa do Común. Entón, o que quería comentar é que, por un lado, bueno, nós sempre propuxemos a condonación da débeda porque pensamos que isto é posible, é unha cuestión política, é unha cuestión de interés por parte de, en fin, por parte dos membros, neste caso falo do PSOE e do PP, falta de interese e falta de forza por parte do BNG, que desgraciadamente só ten un diputado, entón a forza non é moita, pero bueno, eso, por un lado, a condonación da débeda, porque isto desde logo daría para moitísimo, falar moitísimo máis, que non temos tempo. Ben, en segundo lugar, creo que é super importante que efectivamente a cidadanía saiba, porque isto non se entera, e aquí xa se ve o que hai, pero si realmente houvese interés en que isto a cidadanía fose consciente do que se xoga, de verdad, coa desafectación dos terreos do Porto e todo o demais, pois a cuestión sería moi diferente, porque efectivamente cando houbo unha manifestación de 5.000 personas ou tal, propiciada en parte por o Concello, vamos, por o goberno municipal, que neste caso está totalmente ausente, pois tamén habería, eu chamolle participación a que se dé a conocer cal vai ser realmente o futuro do Porto. E hai outra terceira cousa que me preocupa moitísimo, e é o tema da pesca, porque eu xa asistín a máis mesas redondas onde estaba presente un representante da lonxa e un representante das cofradías, e desde logo o que eles opinan é que o terreno que lles vai quedar a eles para efectuar con certo grau de desenvolvemento real o terreo, que non lles queda prácticamente nada. De feito, os da lonxa están a mar de pesimistas con respecto cal é o futuro da pesca no Porto da Coruña, porque non hai espacios, non hai a cantidade de servicios que debería haber, ou sea, non hai espacio, non está previsto todo iso. Todo iso, se non se está
poñendo agora negro sobre blanco, pois non sei, en fin, podese falar que efectivamente dentro de 10 anos non vamos a estar ningún aquí, bueno, Dios non lo quera, pero bueno, en fin, pero que é a moi longo plazo, bla, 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 pero os feitos están aí, e os documentos están aí, e tampouco me parece ben, xa para rematar, de que isto sexa un concurso internacional como se aquí non houvese suficientes profesionais a quen lles permitir, polo menos, asistir e propoñer as súas ideas. Moitas gracias. Eu creo que no fondo o que se trataría, perdonen que seña tan concreto, é de elaborar un documento urbanístico. Simplemente, o sea que non estamos falando, creo, de cuestións de outro calado, non? Efectivamente hai problemas da débeda, de tal e cual, de todas as cosas, pero no fondo o que se nos pide, o que se vai pedir aos que participen, eu seguramente non vou participar, casi seguro que non, pero bueno, os que fagan propostas é un documento urbanístico. Nos documentos urbanísticos, finalmente, o que aparece sempre é un reparto, porque non nos olvidemos de que aquí se trata de ocupar un territorio de decides de 1 millón de metros cuadrados. Bueno, pues a mí me gustaría de saber, para empezar, que porcentaxe se vai dedicar dese sol a vivenda, por exemplo. Por lo que oí por as intervencións, eu creo que algúns pretenden que a ocupación do solo para a vivenda seña do 0,0 ou 0,1%, non? Bueno, pois habría que decir, eu creo que parte do consenso que hai entre as administracións debería estar xa especificado que porcentaxe do suelo se vai dedicar a vivenda, que porcentaxe do suelo se vai dedicar a actividades industriais, que porcentaxe do suelo se vai dedicar a espacios libres, que porcentaxe do suelo se vai dedicar a equipamentos, que porcentaxe do suelo, en fin, todas esas cousas que son cousas sencillas e comprensibles, onde a población ademais pode opinar, pois eu creo que son as que verdadeiramente fan falta para que podamos facer un debate, porque por lo que se acaba de ver, por lo que se acaba de decir, hai moi poucas cousas que debatir, como nos enseñan as cuestións de orden máis superior, nas que normalmente nosotros non vamos a poder decidir, nin intervenir, nin nada, desde o punto de vista urbanístico, do punto de vista das propostas.